Noutra zona da casa non, pero no baño é facilísimo cometer errores. Cando tiras da cadea, baixas a tapa ou deixala como está? Eu pecho a tapa e tiro da cadena. Onde gardas o cepillo de dentes? Pois eu deixo nun vasiño ao lado do lavamans. Pois eu teño un cepillo eléctrico, teño apartado de todo. Cada canto tempo cambiamos a toalla de mans? Cada semana a estreo o luns e o venres a levo de volta para casa. Pois eu teño o vicio de que a cambio cada 3 días. Eu que son moi especial cos olores e eu cambio todos os días. Como se limpan as escobillas estas de limpar os baños? Creo que é botándolle como lejía no váter e despois metendo a escobilla para remexer aí un pouco, non? Eu creo que non se limpa. Cómprase unha e xa está, non? Cada ano. Comámonos la empanada, comámosla con ají. Bueno, sabemos como neste asunto a xente máis ou menos soanlle cousiñas, eso significa que nos ven, Aquí veño eu. Xa te vexo Aquí veño eu preparado. Encántame, porque a xente eu creo que lle soan cousiñas que ti mesmo nos foste aí contando no programa, pero hoxe imos a falar dese templo no que pasamos ao final moitas horas, todos e todas, a semana, pero que non facemos as cousas como se debería, non, Héctor? É así, porque ás veces pensamos que o cuarto de baño pois que é un espacio moi limpo, moi hixiénico, moi ben preparado e que ali estamos nun sitio super hixiénico e super limpo, incluso ás veces guardamos hasta as medicinas. Cando é todo o contrario, o cuarto de baño pensa que ao final é un sitio onde nos depositamos as nosas feces, os nosos ouriños, que van cheos de centos e miles de bacterias e non precisamente o sitio máis limpo, aínda que sexa ali tamén onde nos duchamos e onde nos limpamos. Por iso hai que buscar ese equilibrio para que estea o máis limpo posible. Pois veña, hoxe imos a facer un máster con Héctor para aprender a ter o noso baño o máis hixiénico posible. E imos a comezar, xa que temos aí esa tapa de retrete maravillosa, se che parece, Héctor, cunha dúbida pois moi básica. Como tiramos da cadea, Héctor? Pois claro, cando tiramos da cadea temos aquí a tapa de máis toda, precisamente, tapa do termómetro que pode sortear Bernardo calqueira día. Entón, temos aquí esta tapa do termómetro e claro, cando nos imos ao baño, hai moita xente que ten unha costume que é moi mala, que é deixar a tapa levantada. Ti te deixas a tapa levantada, séntaste, fas o estás de pé, fas o que o ideal sempre sentado, e fas o que teñas que facer, e logo coa tapa levantada pulsa a cadena do baño. Que o que ocorre? Pois algo moi parecido ao que ocorre cando nos estornudamos, cando nos esbirramos. Ti pensa cando estamos, por exemplo, con gripe, con catarro, se eu cando vou estornudar non poño diante pois un pano ou poño algo, ao final saen centos e miles de gotiñas e estou contaminando a toda a xente que está ao redor. E cando imos ao cuarto de baño ocurre exactamente o mesmo. Así, gotas que non vemos, esa imaxe que estamos vendo. Sí, isto foi un ensaio que se fixo, aí está, mira como saen todas as gotiñas cara arriba porque non baixamos a tapa. Entón, claro, se tiramos coa tapa levantada pasa o estornudo do váter, realmente, é exactamente o mesmo. E toda esta auga que temos na parte de abaixo, que está contaminada con feces e con ouriños, parte dela vai sair voando nesas gotiñas e se vai acabar depositando en sitios como ata o cepillo de dentes que temos aquí no cuarto de baño, ali cerquiña do baño, e van sair porque saen ata 1,5 metros de altura e ata 2 metros de contorno ao redor do cuarto do váter. Así que sempre baixamos a tapa e logo tiramos da cadea. Van sair iguales as gotas, pero van quedar pegadas nesta parte. É moito máis doado desinfectar esta parte que todo o baño. Bueno, pois xa sabemos cal é o truco. Claro, baixar a tapa non fai falta tirar da cadea a 3 metros do inodoro, non? Eso habría que facelo se non ten tapa, porque ás veces vamos a algún váter público que realmente pois a tapa está rota ou non ten tapa, entón aí, bueno, o ideal sería pulsar e escapar. Eso sería o que deberíamos facer, pero sempre na nosa casa baixamos a tapa e logo tiramos a cadea. E ca escobiña que facemos, Héctor? Con que frecuencia hai que botala ao lixo? Pois claro, pensa que esta escobilla, claro, que deberíamos facer é cada semana máis ou menos desinfectala. É dicir, non é moi complicado, pero sí podemos botarlle aquí nesta auga, porque a veces incluso hai auga aquí abaixo, limpamos, raspamos e logo queda aquí e ao final isto aquí acaba sendo aí un pozo. A casa dos ácaros, por non dizer outra cosa. Madre mía, medra xente aí que está empadronada xa na casa. Entón, o que temos que facer é que máis ou menos cada semana desinfectala, un poquinho de auga e xabón, unhas gotas de lixivia despois e quedaría perfectamente desinfectado. Se o facemos así, máis ou menos cada
ano e medio, 2 anos, teríamos que tirala e cambiala por outra. Se non o facemos así, entón, como moito vai durar 6 meses, porque claro, ao final acaba aquí, nestes peliños, acabanse incrustando aí ás veces restos que son difíciles de sacar e por eso temos que desinfectalos sempre que poidamos. E que facemos co cepillo de dentes que xa antes sinalabas que a súa cercanía co inodoro podía traernos problemas? Claro, o cepillo de dentes en principio nos utilizámoslo para lavar os dentes, está limpo, limpamos ben, enxaugámoslo tal. Como o gardamos? Porque temos ou con caperuzo ou sen caperuzo. Temos aquí as dúas opcións. Hai cepillos que levan este caperuciño de plástico e outros que non. O ideal é conservalo sempre co caperuzo. Por qué? Porque o vai protexer destas gotiñas que saen, por exemplo, do váter. Pero, claro, ese caperuzo o ideal é que sexa ventilado, como este que temos aquí, con agujeriños para que ventile e seque ben, pero poñeríamos o caperuzo cando estea ben seco, cando estea seco. Non xusto despois de empregalo, porque queda humidade e se lle poñemos o caperuzo, aquí ao final van a aparecer mofos. Moitas veces estas tapas, que en principio son transparentes, acaban sendo de todo menos transparentes porque aí van medrando mofos que logo levamos nos á boca. Porque todo o que medre no cepillo logo despois levamos á boca. É dicir, tapalo unha vez que xa non este húmido o cepillo. Cando estea seco, tapámolo, ou incluso se temos pois o típico armarito, por exemplo, pois podémolo deixar ali tamén metido dentro, un pouquiño protegido desta tapa de todo o que vai sair do noso baño. Tamén temos que cambialo, que hai algún que leva aí co cepillo de dentes anos e anos. Que xa fala o cepillo. Tamén está empadronado, como as bacterias da Cada escobilla. canto tempo cambiamos? Pois mira, non hai que esperar a que se deformen estas cerdas. Estas cerdas teñen unha forma precisa para entrar ben por todos os recovecos e limpar ben os nosos dentes, entón non hai que esperar a que se deformen. Mais ou menos, eu diríache, cada 3-4 meses deberíamos cambiar o cepillo. Eso sí, se por exemplo temos unha infección na boca, un herpes nos beizos ou unha infección na boca ou algunha enfermidade, hai que desbotar o cepillo e cambiálo por outro. Non é caro, así que podémolo cambiar por outro, porque senón vanse acumulando e tamén esa infección que temos, tengo unha infección de gorxa que non acabo de curar, porque igual estamos reintroducindo de novo esas bacterias. Vale, entendo, vemos aí esa caperuza, non sei como chamala, esa caixiña para guardar as férulas. Claro, férulas e lentes de contacto sempre na súa caixa, non? Claro, isto sempre, porque o ideal, por exemplo, cando poñemos as lentes de contacto, é deixalo destapado para que seque ben o estuche. Pero antes de irnos, antes de tirar da cadea, ímolo tapar exactamente igual que estas férulas da boca, que moitas veces para os correctores dentais e demais, férulas tamén destas antibruxismo, tamén nestes estuchiños ben guardadiños, que teñen por aquí os agujeiros para ventilar e para secar, así que aí sería o para que non se peguen os xermes. Bueno, pregunta do millón, as toallas, cada canto as cambiamos, sobre todo as das mans ou as que nos limpamos a cara, nos desmaquillamos. Claro, hai moita xente que di, bueno, pero cando emprego a toalla eu xa me lavei, xa estou limpo, non? En como xa estou limpo, pois debería, non en principio a toalla ten que estar limpa, non. A toalla vai acumulando restos da nosa pel, ainda que nos lavemos e nos limpemos, temos bacterias vivindo na nosa pel, da cara, dos brazos, en toda a pel. Entón, cando nos secamos, acaban eses restos de células mortas aí na toalla que acaban quedando aí. Moitas veces incluso non hai que esperar a que cheire mal, porque se a deixamos moitas veces moito tempo, acaba cheirando mal. O ideal sería día sí, día non, e botala a lavar. Eso sería o ideal. Máximo, unha vez a semana. Mais dunha semana non me esperedes coa toalla para cambiala, hai que cambiala, eso sí, o ideal día sí, día non, como moito, unha vez a semana. O empregar o baño como botiquín, boa ou mala idea? Moi mala, moi mala. Eu sei que hai moita xente na casa que garda pois, a típica caixa de botiquín onde garda as mediciñas e que a deixa ali no cuarto de baño. No cuarto de baño, igual que na cociña, son sitios moi malos onde guardar as medicinas. Por que? Na cociña porque hai moitos cambios de temperatura, encendemos os fogóns, suba a temperatura, logo baixa, hai moitos cambios. E no cuarto de baño hai moita humidade e moitos cambios tamén de temperatura, co cual non é o mellor sitio para guardar eses medicamentos. Ímolo guardar nun sitio onde non haya esas alteracións de temperatura e de humidade para que non se vean afectados. E logo, isto sorpréndeme moitísimo, a cortina da ducha, que pasa con ela? Que precaucións temos que ter? A cortina de ducha, ás veces, deixámola ali e xa está, ata que fale case, non? Porque, claro, o problema da cortina de ducha
é que acaban caendo as gotas cando nos duchamos, restos de xabón, incluso a veces se nos pega tamén, porque acaba pegando esas veces a cando nos duchamos, que é un momento incómodo, pero pégase. Entón, claro, acaba tendo restos de xabón, de células e moita humidade. Que pasa coa cortina de ducha? Que hai que desinfectala tamén, porque senón acaba acumulando mofos, así que o ideal é que logo cando nos vamos duchar para poñernos ben limpos, acabámonos contaminando con eses mofos. O ideal, desinfectala máis ou menos unha vez por semana, pasamos un pañiño cun pouquiño de auga, unha mezcla de auga e lexivia, un tapón de unha parte de lexivia por cada 3 ou 4 de auga, damos un pouquiño ali esa mezcla, dámoslle con ese pano e xa estaría limpa. E realmente é o mellor facelo así para que non acumule eses mofos e realmente sempre incluso deixala despois da ducha, deixala aberta para que vaya secando, porque se a deixamos plegada nunha esquiniña vai ser peor e vanse acumular máis. Vai acumular máis humidade. Bueno, pois interesantísimo todo isto, porque ás veces son cousas que facemos sen querer, pero as estamos facendo mal. Creo que temos varias preguntiñas para ti sobre este tema. Xa sabía eu que este tema ia despertar moito interese. A ver, é bo para a pel ducharse en auga moi quente? Esta encántame, esta outra dúda moi recurrente. Eu sei que isto é como a tortilla con cebola sen cebola, un pouco auga fría, auga quente. Auga fría, auga quente. Auga morna. A auga quente, a auga moi quente é moi mala para a pel. Pero por qué? Porque mira, nos na nosa pel temos todos unha capa de grasa que non a vemos. Si é certo que ás veces cando tocamos o móvil, aínda que teñamos as mans limpas, tocamos o móvil, unha pantalla táctil e quedan ali como as nosas huellas. Eso é porque todos temos sempre unha capiña de grasa e ademais temos unha serie de bacterias que viven na nosa pel e non temos ningún problema con elas. Que ocorre cando empregamos auga demasiado quente? Que nos cargamos toda esa capiña de grasa que nos protexe e tamén estamos alterando as bacterias que viven na nosa pel e que non nos corren ningún conflicto. Imos estropear toda esa capiña de graxa que nos protexe a nosa pel, imos resecar moito máis a nosa pel, ao final sinto como unha agresión. E a fría de todo? Tampouco é o ideal. Pero bueno, antes que moi quente é mellor fría. Realmente o mellor é sempre esa auga morna que realmente nos permita ducharnos con calma, porque coa auga moi fría vai ser entrar e sair correndo, hai quen di que é boa para a circulación tamén, auga moi fría, bueno, aí realmente moi fría, teño as miñas dúbidas. Así que morna, nin moi fría, nin moi quente. Pois morna mellor, máis cuestións para Héctor, a ver que non chega para ti. O xabón sólido acumula restos de pele e auga, é máis hixiénico o líquido? O xabón é sempre máis hixiénico o líquido. Cando temos o dispensador por exemplo, que temos que para ir a lavar as mans, damos un par de pulsadas e xa empregamos ese xabón que sempre é moito máis hixiénico que a clásica pastilla. Sí, o lagarto este enorme. Sí, a clásica pastilla esta que vai quedando ali. Por qué? Porque vai acumulando restos de pel, estámola compartindo con outras persoas da casa que igual teñen algunha infección ou algún problema de pel ou algunha infección por aí, estámola compartindo. E logo, ademais, sempre quedan acumulados eses restos aí para outra persoa que veña detrás. Así que sempre o ideal é ese xabón líquido. Igual que as toallas, o ideal sería non compartilas. Ah, bueno, claro. O ideal sería que cada persoa da casa, cada membro da casa tivera a súa toalla, eso sería o ideal para non andar compartindo. Pero será el todo, non? Cepillo de dentes, toalla, todo isto, cada un as súas cousiñas. A ver, máis preguntas para Héctor sobre este tema do baño, que me parece a mí fascinante este asunto. A ver, normalmente uso esponxa de ducha. É recomendable? Cada canto tempo debería cambiala? A esponxa de ducha non é nada recomendable. En serio? Para nada. Eu sei que hai persoas que digan, é que se non me ducho coa esponxa, que fago? Pois botas o xel na man, frótaste e xa fai espuma, e estála repartindo polo corpo. O problema da esponxa, primeiro, é que acumula un montonazo de bacterias, porque, claro, van quedando aí restos de pel, restos de xabón, deixámola moitas veces nun sitio ali onde a pousamos, onde queda un pouquiño de auga incluso debaixo, aquelo vai recocendo que case é como de botar aquí a nosa esponxa. Así que o ideal é non empregar esponxa, moito menos compartila. Hai xente que ten ali unha esponxa para todos os membros da familia. Non, eso non imos facer. Se queremos empregar esponxa porque eu sen esponxa non me apaño, bueno, pois podémola empregar e máis ou menos habería que cambiala cada 3-4 semanas. É dicir, unha vez ao mes ou menos dunha vez ao mes temos que cambiala. Se é sintética, se é natural, porque hai algún que quere unha esponxa destas naturais, aínda menos, porque aínda aguanta menos, así que máis ou menos cada 3 semanas habería que cambiala e o ideal sería sempre desinfectala. Pero o recomendable é non empregar. E non ter esponxa. Bueno, pois anotamos como sempre todos os conselliños. Grazas, querido Héctor.